Cal é o obxectivo desta mesa? Bueno, pois como dicía, facer un traballo de forma coordinada. En segundo lugar, tamén poder formular propostas ao propio Concello en materia de igualdade e en contra da violencia de xénero, de tal xeito que se podan reforzar cada un dos traballos que de forma aislada están a desenvolver todas estas entidades no noso Concello. A primeira xuntanza deste órgano serviu para poñer en común os protocolos que seguen os corpos de seguridade ante situacións deste tipo, así como a elaboración dun directorio de contactos e interese para poder facilitarlo ás persoas que o precisen. E na primeira xuntanza que mantuvemos, foi dando os primeiros pasos, que é a aprobación dun reglamento de funcionamento do propio órgano e tamén, analizar todos os protocolos que teñen que actuar a hora de poder traballar de forma coordinada en contra da violencia de xénero. Ademais dos membros do Goberno e da Corporación, na mesa están representados os colectivos da Policía Local, a Garda Civil e a Policía Nacional, así como os responsables de centros educativos, servizos sanitarios, entidades como Cruz Vermella, Amicos ou Unión de Muchachas. As xuntanzas desenvolveránse periódicamente cada 6 meses, aínda que se poderán convocar sesións extraordinarias no caso de ser necesario.